Como xa é habitual nos últimos anos, Cambados, Ribadumia, Meis e Vilanova deron lectura ao manifesto mancomunado que impulsa o CIN da Mancomunidade do Salnés con motivo do Día Internacional da Muller. Para permitir que as persoas asistentes puidesen participar noutros actos da zona, o Concello de Ribadumia adiantou a súa lectura. O texto foi lido por alumnas do Colexio Julia Becerra Malvar que comenzaron reivindicando a igualdade entre homes e mulleres. O 8 de marzo, Día Internacional da Muller, é sempre unha invitación para reflexionar sobre os avances alcanzados en materia de igualdade de xénero. É unha oportunidade para centrar a acción e fixar cara onde queremos dirixirnos. Reafirmamos o noso compromiso coa cidadanía e coas necesidades, coa igualdade de trato e da oportunidade e co mandato constitucional que persegue o pleno establecendo dunha igualdade real e actividade. Tamén reclamaron que se leven a cabo os mecanismos necesarios para cumprir co Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Reclamamos a necesidade de dotar as entidades locais dos medios necesarios para levar a cabo as competencias que nos desenvolveu o Pacto de Estado en materia de violencia de xénero para garantizar o impulso de actuacións que contribuían á convivencia e o progreso de desenvolvemento social e o económico sostible. Á lectura asistiron veciños e veciñas, empregados municipais e membros do goberno local que se mostraron satisfeitos co traballo feito polo alumnado. Dende o colexio destacan a implicación dos mozos e mozas e de como estas actividades van nos concienciando.